Amenceras Pace continúa agardando a que a Xunta cumpra o seu compromiso coa asociación a ampliar o número de prazas concertadas na residencia para persoas con parálise cerebral que o colectivo xestiona en Pontevedra. Estamos moi contentos con o concerto das 12 plazas, pero creo que calquera pode entender que primeiro, hai unha demanda social importante detrás. Hai moita xente que espera ansiosa por esa plaza porque a necesita. O recurso está creado. Digamos, as familias o que non poden é sufragar o custo real de unha plaza ali. O custo real anda en 3.000 e pico de euros. Eso, para moi poucas economías familiares, poderían facer frente a este custo. Foi o Concello de Pontevedra quen sufragou a reforma do Centro Sur, que actualmente acolle estas instalacións que contan con 32 prazas. Comezaron a funcionar no ano 2024. Inicialmente foron 12 as prazas concertadas coa Xunta, que se comprometeu a ampliar esta cifra. Para nós, ao largo deste tempo transcurrido, sempre foron negociacións coa Xunta para tratar de incrementar as prazas que necesitábamos concertar con eles, pero sempre había nas conversas atrasos nos prazos, sempre iban a ser dentro de 3 meses, dentro de 6, ao fin de ano, ao primeiro de ano, por unhas cousas por outras seguimos coas 12 plazas. Unha situación que está a asfixiar economicamente a Amenceras Pace. Para nós, manter aquele edificio con 12 plazas nada máis ocupadas é moi gravoso económicamente. Socialmente é moi interesante, pero hai que ter en conta que o persoal, que é o custo principal das instalaciones, non vai en relación directa simplemente cos usuarios. Hai un personal mínimo que tes que ter ali nos seus postos, independente de que tengas 8 plazas, 12 plazas ou 20 plazas. Segundo explican dende a asociación, o último compromiso da Xunta foi asinar a ampliación destas prazas concertadas a finais de ano, algo que dende Amencera acollen con prudencia. A última promesa é que, Paula, para finales de ano, non? Para finales de ano é a última promesa. O que pasa é que xa somos un pouco escépticos, oxalá tuviéramos que recoller velas, me entendes? Pero foron tantas as veces que nos dixeron que eso, que dentro de 3 meses, dentro de tal, que mentres non o veamos firmado nun papel, non quedamos tranquilos de alguna maneira. Necesitamos cousas concretas, o sea, cousas firmes.